Durante os 2 últimos millóns de anos, a Terra experimentou varios ciclos de frío glaciar que cubriron de xeo gran parte de América do Norte e Eurasia, alternados por outros máis cálidos. A última gran glaciación tivo lugar hai uns 115.000 anos, pero non se produciu ao mesmo tempo en todo o planeta. Primeiro, sufrírona no hemisferio norte e logo o hemisferio sur. Neste período, grandes icebergs que partían do norte de América do Norte chegaron ás costas entre Irlanda e o norte da Península Ibérica. Ao chegar a augas máis cálidas, derretéronse e as rochas que arrastraran no seu interior soltáronse e afundíronse no fondo do Océano Atlántico. A isto coñecémolo co nome de Evento Heinrich. O último máximo glaciar ocorreu entre hai 23 e 19.000 anos. A acumulación de xeo nos continentes provocou a baixada do nivel do mar en máis de 100 metros. Por mor disto, as plataformas continentais quedaron ao descuberto e as desembocaduras dos ríos moi lonxe das actuais. Francia e Reino Unido quedaron unidas polo Canal da Mancha, América do Norte e Asia por Bering, e Nova Guinea e Tasmania estaban unidas a Australia. A desaparición do xeo, coñecida co nome de deglaciación, tamén foi paulatina e en datas desiguais ao longo do planeta. Comezou hai uns 20.000 anos e estendeuse ata hai uns 8.000. E, ao igual que o xeo, deuse antes no hemisferio norte e incluso aquí houbo diferenzas. Por exemplo, as lagoas glaciares de Galicia surdiron hai uns 18.000 anos como a da Lucenza ou uns 14.000 como a das Lamas, mentras que os lagos de Canadá surdiron hai tan só uns 8.000 anos. O que está claro é que a partir da retirada dos xeos, o relevo terrestre ficou profundamente transformado. Os glaciares xa escavaran profundos vales, arrasaran montañas e as morenas ocuparan grandes extensións de terreo. Estas pegadas están moi claras na paisaxe, desde os fiordos de Noruega, os lagos de Canadá, América do Norte ou Suíza, ou multitude de vales como este no Caurel, no que podemos identificar formas modeladas polo xeo. A aldea da Seara está asentada no fondo dun val glaciar, no lugar ata onde chegou a lingua do glaciar, que tiña varios corpos dos que cada un corresponde a un val na actualidade. Ao carón da aldea apréciase unha morena lateral que destaca pola suavidade das súas formas frente ás terras do arredor. Se nos desplazamos cara á estrada, observamos un depósito glaciar ou til formado por conglomerados de pedras de diferentes tamaños arrastradas polo xeo e mesturadas con arxilas ou fariña glaciar. O pico Formigueiros é un horn, xa que na súa parte posterior hai máis circos glaciares. Moi preto da Seara, ascendemos cara a Morena da Lucenza e a súa lagoa, de forma arredondeada e froito do glaciar. Fixádevos no circo glaciar do Valecín, tamén no Courel, onde se ve moi ben a zona de acumulación e a de desbordamento da lingua. Os glaciares arrastran grandes bloques ao longo de centos de quilómetros de distancia, como este gran bloque errático de Vilarbacú na Serra do Caurel. Cando o glaciar remata ou se desea, deposita todos estes materiais que arrastrou.
Os glaciares activos son un gran recurso natural para o planeta, ao supoñer unha importante reserva de auga doce a máis de regular os caudais dos ríos. Nas zonas onde xa desapareceron, deixaron lagos, mananciais no subsolo e vales abrigados que favorecen os asentamentos humanos, xa que os glaciares xeran solos moi fértiles aptos para as actividades agrícolas e gandeiras.